19 candidatos e candidatas fórmanse xa no manexo de minipas e retroescavadoras grazas á Mancomunidade do Salnés, un curso que forma parte do Plan Integrado de Emprego do organismo comarcal que ten unha duración total de 30 horas. Aínda que o máis habitual neste tipo de acción é o manexo da carretilla frontal, neste caso tamén se incluiu a retráctil lateral, cunha demanda en aumento. Hai distintos tipos de carretillas elevadoras, aquí estamos falando dunha carretilla tamén retráctil, lateral, sobre todo que se utilizan para os almacéns, se poden utilizar para carga e descarga sobre todo, pero despois xa nos almacéns onde pois xa hai almacéns intelixentes e de alguma maneira pois utilizan moito este tipo de carretillas elevadoras que de alguma maneira pois minimizan ese espacio que pode haber, non? E polo tanto, pois nada, felicitar a todos estos compañeiros, todos estos alumnos que son veciños do Salnés a que esta formación lle sirva precisamente para integrarse nese mundo laboral e sobre todo nesa necesidade de titulación de que poden ser carretillas para as distintas empresas. A pesar de ser un sector tradicionalmente masculinizado, nesta acción formativa a presenza de mulleres aumenta ano tras ano, sitúase xa no 33%. A verdade ten moita salida, nas fábricas que buscan moitísima xente, este é un curso bastante bo para o tema das fábricas. As mulleres que normalmente poñenas para os puestos de, por exemplo, de cortar pulpos ou así, casi nunca as poñen para o tema de carretilla, e tendo este curso, pois temos moitísima máis saída laboral. Este curso forma parte da 13ª edición do Programa Integrado de Emprego do organismo comarcal. Estamos moi satisfechos, hemos vuelto a ser máxima puntuación de Galicia dentro de programas integrados y eso se logra pues con un buen equipo, una buena selección de alumnado y una formación de alta calidad y después una inserción muy alta. Estamos rozando normalmente el 90% de inserción, que es un dato moi bueno. As accións formativas da Mancomunidade non se deteñen. O mes que ven, por exemplo, arrancará o curso de manexo de drons.